Buen día a todos y a todas. Buen día, señor presidente. Señor conselleiro, a súa comparecencia de hoxe non deixa de ser un desesperado intento por trasladar a esta Cámara e a toda a sociedade galega a sensación de normalidade. Normalidade social, normalidade institucional. De feito, a súa inexistente proclama neste inicio de período lectivo foi o curso se inicia con normalidade. Tamén hoxe, o dixo. En todos os xornais, as súas declaracións teiman en trasladar esa idea de inicio de curso normal. E eu me pregunto, sinceramente, que entende vostede por normalidade? Que lle parece a vostede normal do todo o que está a acontecer no sistema educativo galego nestes tempos? Parece lle normal o peche de 15 escolas e 57 aulas no rural? Parece lle normal que o noso presidente, o presidente de todos os galegos, teña que salir á palestra a defender a súa teima en manter enquisa as familias sobre a lingua nun exercicio de empecinamento infantil, mesmo recriminado polo Tribunal Superior de Justicia de Galicia? Vostede considera normal convertir o galego na lingua estranxeira de Galicia? Vostede o pode considerar normal, pero a sociedade galega non. Pode parecer normal manter os concertos aos centros segregadores aportando máis de 3 millóns de euros en axudas cada ano despois da contundente sentencia do Tribunal Superior de Justicia de Galicia, unha sentencia que anula a orden de concertos cos centros segregadores e que convirte en ilegais as axudas que vostedes manteñen ano tras ano o ensino segregador mentre realizan recortes no ensino público? Parece que normal tamén, polo que se ve, establecer o repago nos comedores escolares, obrigándoles a pagar o servicio a preto do 50% dos usuarios do mesmo. Mentre que ata agora a realidade é que polo sistema anterior, que tamén tiña as súas selvas, o 92% dos usuarios, dos comensais, tiña ese servicio asegurado de forma gratuita. Eso é a súa idea de normal, de normalidade. Parece que tamén lle parece normal que se esa Galicia comunidade de todo o Estado, de todo o Estado, que realiza unha suba maior do prezo dos comedores escolares, precisamente cando 6 de cada 10 fogares en Galicia se sitúan xa na pobreza. A pobreza, sí, a pobreza, señor conselleiro, témola xa nas nosas casas. Unha pobreza evidente que enche os comedores sociais e que denuncia Cáritas con contundencia, non só Alternativa Galega de Esquerda, e outra pobreza non tan evidente, o aumento constante do chamado traballador pobre, ese que ten un emprego, que traballa 8, 9 ou 10 horas e que ten un salario de 900 euros. Ese ao que vostede lle fai pagar o comedor, os libros de texto, a gardería do seu fillo, os antitusivos que lle receta o seu pediatra, que ten que facer fronte a esos gastos, ademais da súa hipoteca, o aluguer da súa vivenda, no seu caso, a luz da comida, a comida, a roupa. Ese que esconde e disimula a súa miseria mentre sobrevive coas axudas que lle dá os maiores aos que vostedes lle rebaixan as pensións. Esa é tamén a nova faciana da pobreza. Convirten a existencia de milleiros de persoas nun auténtico exercicio de supervivencia. En o país no que hai traballadores pobres, imagínese vostede como estarán o máis de 5 millóns de parados. Esa é a súa idea de normalidade, sociedade normal. Por eso as familias están a rebelar, señor conselleiro, como os pais e nais dos colexios de Bergondo, de Chantada e tamén de outros, que exercen o lexítimo dereito á insumisión diante das súas tasas abusivas, diante dos prezos abusivos dos comedores, porque non están dispostos a asumir tanta injusticia e porque non poden máis. Non poden máis. Un inicio de curso normal, digo vostede. Podemos acaso considerar normal que 873 profesores de secundaria en Galicia teñan que impartir materias das que non son especialistas? Nalgún caso, hai profesores de secundaria que teñen que impartir hasta 6 materias distintas sin ter a especialidade correspondente. Degrada vostede a función docente e convirte aos docentes como eles mesmos se dan en chamar. Somos profes para todo. Profesores que tanto dan lingua galega, como tecnoloxía, como debuxo, da igual. Esa é a súa idea de excelencia. Eso sí, eso é o que ten a súa idea de calidade, a idea de calidade que ten pensado implantar con esa lei infumable que vostedes chaman lei de mellora da calidade do ensino. A calidade está aí, non na tinta que vostedes virten nesa lei orgánica. Supoño que tamén entrará dentro dos seus estándares de calidade e de normalidade
ter aumentado un 50% o número de interinos no ensino non universitario. Máis precariedade e inestabilidade no ensino público. Tamén eso debe ser normal. Todo é normal. Normalidade absoluta. Pois mire, a ver se nos entendemos. A situación do ensino galego é límite en todos os niveis. Esa é a realidade, non a que vostede nos vemos aquí a reflexar. 6.400 nenos e nenas de 3 anos quedaron este ano sen praza nunha gardería pública das xestionadas pola Xunta de Galicia. Só nas 7 cidades de Galicia, o 6% dos nenos e nenas de 3 anos en educación infantil non poden acadar praza no centro público seleccionado en primeiro lugar. Un de cada 10 nenos da cidade de Vigo, por exemplo, non acada plaza no centro público solicitado. Claro que isto sí que permite que despois moitos desos alumnos rematen na privada. Eso é o que vostede entende por normal. Fronte a esa idea que vostedes preconizan constantemente de que hai descenso de alumnado, a verdade é que o alumnado non deixa de meter nos centros públicos nos últimos anos. De feito, o número de alumnas e alumnos escolarizados en centros públicos de educación infantil e primaria ten medrado en 7.125 rapaces dentro do curso 2009-2010. O alumnado entra, medra. Mentres que, segundo os propios datos da Consellería de Educación, o número de profesorado en centros públicos nese mesmo período descendeu en 1.021 docentes. Máis nenos, menos profesores. Pola contra, o escaso aumento registrado no alumnado escolarizado en centros concertados, cifrado simplemente en 196 nenos, cando nos dá unha idea de que hai o mesmo alumnado, máis ou menos, que había hai 5 anos, mentres que neses centros se incrementaron en 446 mestras e mestras contratados e pagados, eso sí, co diñeiro de todos. Por outra banda, o número de aulas concertado ao longo dos últimos 10 anos, se incrementou en 328 novas unidades subvencionadas para atender a un alumnado que se mantivo prácticamente estabilizado, como ya expliquei antes. E a todo elo, a todos estos datos, temos que engadir que a orden de concertos publicado pasado mes de abril garante de nada máis e nada menos que 240 millóns de euros cada un dos próximos 4 anos no ensino concertado, blindando a subvención no ensino privado, que se manteñen iguais a pasada convocatoria, mentres que pola contra os orzamentos en educación da Xunta de Galicia se reduciron en 462 millóns desde o ano 2009. Esa é a realidade. Todo iso normal, como tamén debe considerar normal o inicio do curso universitario, onde o propio rector da Universidade de Santiago lle demandou un cambio inmediato nas políticas orientadas á educación e ao I+D+I. Unhas políticas que están a levar a cabo un auténtico proceso de limpeza étnica, unha purga social que está obrigada a marchar a milleiros de galegos e galegas cada día para poder ter un proxecto de vida digno. Unha purga que mantén unha poboación envellecida e desesperanzada que tan boas resultados electorais, por outra parte, de garantizo o Partido Popular. Marchan os mellores preparados e quen queda? Quen queda en Galicia? Marcha a xeración máis preparada, aquela que nos podería brindar oportunidades de futuro neste mundo endiañadamente competitivo que vostedes defenden. Marcha a prestar os seus servicios a outros países. Os estudos demostran que case o 50% dos titulados universitarios galegos teñen marchado de Galicia cara outra comunidade autónoma nos últimos anos. Se a eso llegaremos os milleiros que marcha o estranxeiro, que nos queda? Que nos queda? E que decir dos investigadores? Que proxecto de país temos, señor conselleiro? Definitivamente, eu creo que se todo isto lle parece normal, señor conselleiro, vostede defende aquilo que Eric Fromm denominaba patoloxía da normalidade, que consiste en tratar de facer normal o que non é normal, simplemente por ser repetido a esta saciedade, por redundante, por comúnmente aceptado e por inevitable, por pura saturación. Vostedes pretenden que coa axuda do seu Ministerio da Propaganda e cunha asimilación por exposición, a cidadanía termine por atopar normal todo o que está a acontecer. Recórdame vostede o personaxe do libro de Bernard Schlink, unha traballadora normal que cumplía o seu deber simplemente como vixiante nun campo de concentración, onde a violencia era simplemente normal. O normal era o establecido, e o normal e o establecido eximen de culpa. A barbarie continuada e diaria, o deterioro da humanidade e de calquera atisbo de civilización, a barbarie disfrazada do cumprimento do deber, do sacrificio necesario, do menor dos males.
Basta con viaxar por calquera dos moitos países empobrecidos para darse conta como se normaliza a miseria. E iso que está pasando aquí, isto que se pretende. O ser humano ten unha capacidade admirable para adaptarse a entornos difíciles, pero tamén para adaptarse a miseria, simplemente por sobreexposición. Polo tanto, eu afirmo e reitero, non é normal o que está pasando no sistema educativo galego. E se vostede, simplemente, vostede, tiver un mínimo de dignidade polas declaracións que fixo onte, cando o seu presidente reclamaba paz, case a Pax Romana, e mentras vostede saía a palestra dicindo que non éramos demócratas ou que non estábamos de acordo a vostede, pero dixo algo máis grave que non se comentou nesta Cámara. Dixo que tanto os sindicatos como a oposición deberían quedar fora do sistema educativo galego. Se non te chega como expulsar as clases máis populares, sino que tamén nos quere expulsarnos. Simplemente por eso debía admitir, xa lo que haremos a súa xestión, por fronte da Consellería, esa petición se convierte en exigente, señor Consellero.